Son moitas as ocasións nas que a toponimia dun lugar fala ao detalle da súa orixe, ben sexa real ou mítica. Hoxe imos coñecer como as persoas que habitaron as ribeiras do río Eume perpetuaron a súa lenda a través dos nomes que aprenderemos ao carón das súas augas. Benvidos a esta naco do mundo chamado As Fragas do Eume. Que os nomes da nosa terra non se perdan depende en moitas ocasións de persoas como Moncho. Ele é membro da asociación Ardóbriga, xente coa que hoxe imos aprender moito. Hola, Moncho. Bo día, benvido ás Fragas do Eume. Gracias. Moncho, de onde che ven esta curiosidade pola toponimia do lugar? Eu de pequeno ia pescar con o meu avó, non? Entón íbamos, remando co bote, e el íbame dicindo, pois aquí estamos na pía, aquí estamos tras os carreiros, aquí estamos na furna de Camoucelo. Entón cheguei un día a Pontedeume, non? E mirei cara ao río e dixen, pois se hai nomes na Ribeira Mar, ten que haber nomes na Ribeira do Eume. Entonces empecé a documentarme, empecé a mirar, facer un traballo de campo aquí polas ribeiras, e bueno, isto veume por un agasallo, non? Que me dou un amigo meu, non? En forma de cuaderno. Para min, pois, é como un tesouro. E telo aquí? Sí, se queres velo. Sí, home. Sí. A ver. Hala, que chulo. É un clásico, E temos aquí o sitio onde estamos agora mesmo. Ah, vale, isto é o sitio xusto no que estamos agora mesmo. Aquí se chama Andarubel, aínda non sabemos o significado real do nome. Pois non te preocupes, porque eu teño un amigo que sabe bastante de toponimia e voulle preguntar, Vicente, cando recupere despois a cobertura, chámote e xa me dis. No traballo da Asociación Ardóbriga fostes quen de recuperar nomes que parece ser que ilustran ben a formación do río Eume, non a historia da formación, a lenda. Sí, porque a lenda parte de dúas fontes que naceron xuntas na terra na Serra do Xistral. Esas fontes chamábanlle as Tres Marías. Vale, entonces o mar foi a andaelas e prometeulles de agasallo unha vida humana cada ano. Se me dicir eu que parecía unha historia así moi lúgubre. Sí, é unha historia de morte. Si queres, vamos a enseñarche aos protagonistas. Home, sendo unha historia de morte non sei eu, pero bueno, xa que estamos aquí, imos, veña, tira adiante, tira. O mar prometeulle a estas tres fontes que a primeira que chegase á súa desembocadura ia ter de agasallo unha vida humana ao ano. Entón, empezaron xuntas a recorrer o camiño, vixiándose unhas a outras. Chegou un momento en que tuveron que descansar e acordaron que a primeira que espertara iba a avisar as demais para comenzar o camiño. Despertou a primeira, e moi silandeira, moi despaciño, a ras do chan, empezou o camiño, pero non avisou as dúas irmás. Entón, despertou a segunda, e como veu que a primeira xa se fora, pois colleu e tamén as caladiñas, pois empezou a facer o camiño. Despertou a terceira. Entonces, vindo a traición das irmás, colleu e empezou a tirar fraga abaixo, furando penedos, saltando sebes, foi a primeira que chegou ao mar. Entón, por eso, a orixen do río Eume é desta fonte. Pois o mar prometeulle a vida humana de chegar a primeira ao mar.
Estamos con Antón Prego, tamén da Asociación Ardóbriga, que nos vai completar un pouco esa lenda negra que hai sobre o río Eume, non é así? A lenda oscura relacionada coa morte é moi frecuente en moitos ríos do país e de toda a cornisa atlántica europea. Na Edade do Ferro pensaban que os ríos eran o transo das almas dos mortos en dirección ao mar, en dirección a outro mundo, ao alén. Estamos aquí ahora mesmo nun sitio que se chama a Croa de Cidio, que son esas pedras baixas que están aí, que cando o río ven con menos auga, parecen máis visibles. Entón, divide o río en dúas ramas. O significado de cidio, ven de cidium, e do verbo caere, que matar, morte matada. O sea, asesinato, como quen di. Sí, ou sacrificio. Pode que aquí se fixeran sacrificios ao río, eses des que fala a lenda, no? De que leva unha vida cada ano, no? Por esa circunstancia. E tamén esta alternativa que é a de botarlle os zapatos, esa non é tan cruenta, botar uns zapatos ao río para calmalo e que non leve unha vida ese ano. Eso sí, ten que deixarse enganar o río, porque senón ao mellor ao ano seguinte leva dúas vidas en vez de unha. Pois a verdade é que, vendo e escoitando iso, eu xa non vexo coa mesma cara o río, xa non vexo igual. Os ríos levan vida, pero tamén levan morte. Exactamente. Veña, Fran, tira. Este home que vai aí diante é Martín, un dos gardas encargados de que o Parque Natural Fragas do Eume siga sendo un entorno espectacular e seguro. E que queredes que vos diga? Sabendo o que sabemos da lenda das Fragas do Eume, case que vou máis cómodo con el. Martín, espera por mí. Martín, ti que coñeces este río como a palma da man, é tan perigoso como di a lenda ou non? Non é tan perigoso. O que pasa é que se non ves con xeito e non ves preparado, sí que te podes tropezar como en calqueira outro sitio, pero coa salvedade de que aquí unha ambulancia tarda un tempo en chegar e os equipos de rescate tardamos outro tempo en actuar. Entón, bueno, se tes unha lesión grave é preferible que non sea aquí. Que non sexa aquí. Efectivamente. E por que me trouxetes aquí? Que hai aquí? Bueno, aquí, Fran, é moi especial porque aí debaixo hai unha pedra que lle chaman a pedra do Anseliño, que ten forma de berce. E o realmente valioso é o concepto de Anseliño, porque ese concepto é un neno ou nena que morre prematuramente, normalmente antes dos 7 anos. E normalmente se coñece moito a Santa Compaña, pero hai a Compaña dos Anseliños, que son nenos que morreron antes dos 7 anos. Entón terá algo que ver. Aí, nesa pedra que ten forma de berce, morreu un anseliño na parroquia de Hombre hai anos e días despois apareceu nesa pedra inscrita unha cruz, que só se ve cando o río vai baixiño. E ten grabado. Unha cruz. Alguén veu e grabou esa cruz. Pero non se sabe nin quen foi, nin nada. Claro. Non se sabe, foi anónimo. O que sí te podo decir é que para meterse aí, cuidado. E por riba con un martelo e un cincel, vamos, non é fácil. Cóntame que é esa pedra. Esa pedra é a pedra do cabalo. Chamanlle así porque, bueno, se non fora cuberta de auga, veríamos que ten a forma de unha poldra, o cuarto traseiro dunha poldra, non? É moi similar. Esa é unha das lendas, e hai outra que ten que ver con Santiago. O apóstolo. Sí, señor, o apóstolo Santiago, que di que o apóstolo cruzou desde Hombre hasta Soa Serra, cruzou por aquí, e hai unha serie de pedras que teñen forma de ferradura, de cabalo, que corresponden cos
cos pasos do cabalo cruzando polo río. Non? Case me gustan máis estas teorías que as tétricas de antes, que eran un pouco máis escuras, non? Está máis bonito. Home, si, non morre nadie. Non morre ninguén nisto, non? Que, Guillermo, pican ou non pican? Bueno, pois de momento estamos empezando aínda, veremos como se tercia o día. Guillermo, viñen aquí porque me dixeron que no Pozo do Tío Benito ias estar ti, sí ou sí. É o teu sitio favorito? Bueno, pois non che mentiron, é verdade que sí, que é un dos pozos, dos sitios preferidos que teño eu para pescar. Por que? Aquí. Bueno, pois porque isto ven dunha lenda dun antepasado que vivía aí na Fraga, e aquí é onde facía o seu xornal. Aquí é onde collía peixe para vender. O sea, que o nome ven dunha persoa que existiu. Sí, dunha persona que existiu e que realmente que viveu aquí neste sitio. Dicíase, además iso está documentado, que as raíces do Salomón do Tío Benito chegaban a Madrid. Iban nos pagos reales que se facían. Digo, tal como falas, dá-me a impresión de que non o coñeciches, pero como se fora coñecido. Non, eu non o conocín porque el existiu moitísimo antes que min. Isto debeu existir do 1900 para diante. Pero eu nací na casa onde viveu el. E tócache. Toca, claro. É certo que toca. Entón, Guillermo, case se pode dicir que aquí sí que se cumpre iso de que en Galicia hai un topónimo por persoa. Pois a verdade é que sí. E de hecho vou te levar a un sitio que che vai gustar. Vente. Bueno, Fran, agora vou che enseñar unha sorpresa. Oh! Aí Bueno, tes. é como isto, de que ven, a que ven as cañotas aquí? Unha cañota é un árbol que se pudreu polo medio e quedou o que é a casca de fora. Sí. Valía para carretar a auga, mesmo para unha colmea. Pa colmeas, dixetes? Claro, que se facían. O que chamaban un cobo, eso era un trozo de cañota, eso cortaban un trozo dun metro máis ou menos, unha lousa por baixo, outra por arriba, uns furados, estaba a colmea feita. Guillermo, voume encantadísimo das fragas do Eume, vou encantado. Xa és de aquí. Xa son de aquí, xa son de aquí. Hola Vicente, que tal? Mira, estou nun paraíso natural de Galicia e ademais veño de atopar o mellor topónimo da historia dos nomes da nosa terra. E que topónimo é ese, Fran? As cañotas. Vale, Fran, pareceme ben que busques a orixe do teu apelido, pero seguro que che preguntaron por algún outro topónimo para min, ou non? Pois si, dixéronme que che preguntara de onde ven o nome de Andarubel. Moi ben, pois mira, esa parte do río Eume na que estiveches con Moncho, que se chama Andarubel, é unha variante da palabra do léxico común andaribel, que designa unha corda que se poñía dunha beira a outra do río e que tiña varias funcións. Unha delas era que permitía que unha embarcación, ou facía de guía para que unha embarcación pudese cruzar o río sen remos. E a outra era para parar a madeira que transportaba o río. Concretamente, esta do río Eume, sabemos pola documentación histórica e polos testemunhos orais que tiña esta segunda función, a de parar a madeira que baixaba polo río. Desde o punto de vista etimolóxico, procede do latín andaribellum, que é un composto de anda máis rivieni, co significado de vai e ven. E o Eume, o topónimo do río, podesme contar algo del? O Parque Natural no que te atopas leva o nome das fragas do Eume. Fraga conserva aí o valor originario que tiña esta palabra, que procede do latín fragum, que significaba pues, un lugar cheo de penedos, un lugar escarpado. Non? Aínda que hoxe en día vemos que gran parte das fragas do Eume están cheas de maleza e de matugueira e de árbores,
Orixinariamente, este significado orixinario de lugar pedregoso ainda o podemos ver nas ladeiras rochosas nas que baixa encaixado o río Eume. E o segundo elemento do topónimo, Eume, pois é o nome do río que atravesa estas terras. É como todos os nomes dos ríos importantes de Galicia, é un nome prerromano, non? Os especialistas consideran que contén unha raíz hidronímica que significa húmido e que posiblemente motivou a palabra húmidus latina, que está presente non só no río Eume, senón tamén no nome de outros ríos galegos como o Umia, ben coñecido por todos, ou o río Uma, que atravesa as terras do condado entre Pontareas e Salvaterra de Miño. Pois xa me queda todo moito máis claro. Vémonos na próxima, Vicente, chao. Hasta loguiño. Chao, chao. Grazas a Moncho, Antón, Martín e Guillermo, marchamos das fragas do Eume coñecendo un pouco máis este paraíso natural inzado de historias que semellan non ter fin. Lembrade, os nomes da nosa terra chaman por vós.